Este ano Ponte nas Ondas cumple 30 anos e entón empezamos a pensar que cousas podíamos facer para celebralo por todo alto. Entre outras actividades, como este ano se dedican as letras galegas, as cantareiras, unha das propostas era facer unha foliada. Unha foliada era un encontro de xente interpretando música, bailando, pero donde todo o mundo participa. Nesta foliada participaron alumnos e alumnas de centros educativos de Galicia e do norte de Portugal. É unha orixe común. Fomos a mesma lingua, entón, basicamente, a lingua evolucionou por culpa dunha raya que nos separa, unha raya que vedes aí, que é un río, no noso caso foi unha raya que nos impedía cruzala cómodamente, e iso fixo que a evolución fora diferente. Para que víramos como o alumnado das escolas traballou, estudiou, disfrutou aprendendo cantigas, aprendendo a tocar a pandereta ao longo do todo o curso e agora viñeron aquí a mostrarnos os seus saberes. Os nosos alumnos están encantadísimos. Xusto antes de estar eu convosco, colleronme no momento do recreo varios alumnos preguntándome por pandeiretas, follas de cancións, están moi ilusionados en mostrar, bueno, pois parte do seu traballo durante todo o curso a outros compañeiros como eles, tanto portugueses como galegos. Constame que outros centros tamén está sendo moi ben acollido e tamén é de xustiza dicir que cando deseñamos inicialmente pensábamos que íbamos a ter un número relativamente pequeno de centros e superamos con moito a petición de participación, polo que deduzo que están moi ilusionados. Hoxe estamos no CEP Carlos Casares no Colexio de Alxer. Imos presentar os mestres, Paqui e Fran. Un aplauso para eles, os mestres máis titiriteiros de todos. Ole. E dicimos, pois nada, temos que facer un grupo, eliximos a este curso, a terceiro, programamos así un pouco a correr coas familias os ensaios pola tarde, desta nada, levamos 15 días. Esta experiencia pareceme moi ben porque levamos moitos días ensaiando en grupo e con moita forza para poder actuar hoxe aquí e salir na galega. Bueno, Mallau solamente vai Antí a tocar a pandeireta, o resto con palmas. Jadi, presta atención y bueno, esta canción vai aí dedicada a boiña de Iriana, non si, Iriana? Veña, dalle. O Mallau, que vida é a túa, o Mallau, que vida é a túa, comer e beber e o tin, pasear na rúa, comer e beber e o tin, pasear na rúa. Porque nos ensinou a profe Paqui e Iriana, porque a súa avoa xa cantaba para ir a dormir a súa nai. O día 23 imos a facer unhas cancións que, bueno, que imos a actuar en Santiago de Compostela. Ben, solo
só que cando hai moitas persoas me pon un pouquiño nervioso para actuar. Eu quería contar que esta pandeireta era do meu pai cando el era así pequeno, tiña 15, 17 anos. Agora esta pandeireta deixouma para min e a min gustame moito. A min faime moita ilusión cantar aquí, porque é un traballo en equipo. Bueno, están participando todos e todas. É moi bonito quedar por aquí pola tarde ou nas clases a veces. Cando estamos na clase vamos aquí a ensayar e é moi bonito porque estamos todas e todas aquí traballando en grupo. O meu bisavó, que se chamámolo o bisavó Cabezas, que xa morreu, tiña un bombo, ese bombo deixouno para o meu avó e tocaban os dous. E agora disque que o bombo vai quedar para o meu irmá, que se chama Óscar. Eu estou moi contenta de que haya así tantos instrumentos na familia. Moi ben. Ainda nos quedaría unha segunda volta, pero está así. Vale. A música tradicional portuguesa está cada vez mais a vir novamente ao de cima, ou seja, estamos a reaproveitá-la porque ela tem qualidade, é muito boa e mesmo em Portugal vimos já nomes consagrados da música que estão a dar uma roupagem nova e a começar outra vez a utilizar a música tradicional portuguesa como rampa de lançamento para os seus grandes êxitos. Vai ser uma experiência muito boa porque é uma grande oportunidade para todos nós, não é? Porque nós vamos poder levar à Galícia os nossos cantares portugueses e também vamos poder ouvir os vossos, não é? E isso é muito interessante, é uma grande oportunidade que nos estão a dar, sim. Sim, há ritmos que são parecidos entre as músicas tradicionais portuguesas, a jota, e o vir é muito parecido também com a música galega. Nós somos irmãos, não é? Se calhar as melodias sofrem um bocadinho, algumas diferenças por causa da intuação de voz e a pronúncia, mas somos irmãos, não é? E se formos lá atrás, temos Gil Vicente e por aí fora, que têm algumas letras que têm um bocado do antigo galego, não é? Que nem é bem o espanhol arcaico, nem é bem o português, é uma mistura. Não é? Nós somos originais da Galícia, os galegos são nossos e nós somos galegos. O que quer dizer que esta interação musical entre a Escola Profissional Agrícola Engenheiro Silva Nunes e os músicos e outros conjuntos e outros grupos das escolas galegas, para nós é uma honra visitá-los, é uma honra e naturalmente iremos ver a semelhança, o paralelismo que existe entre a música nacional portuguesa e a música galega.
Bueno, pois o meu cole, o CEI Plurilingüe de Ramalló Santeu, é un cole no que, a través da área de educación musical, se intenta potenciar todo o que é a tradición, a nosa tradición, a música, a cultura, a lingua galega, tamén levo o equipo de dinamización galega, e entón sementar nos nenos todos eses valores, eses disfrutar do noso, creo que é algo que é unha responsabilidade como docentes que temos que levar a cabo, e no centro, por sorte, pois estamos nesa dinámica e moi a gusto. Chicos, imos con a subida polo can, esta peza, explicamos, porfa, esta peza que fixemos para quen? Para Ponte nas Ondas, para quen? Para quen? Para Ponte nas Ondas! Porque que de que estivo Ponte nas Ondas? De aniversario. Cantos anos cumpriu Ponte nas Ondas? 30 anos, 50 non, 50 cumplimos donde? No CEI? Na Ramallosa. Claro, pero Ponte nas Ondas casi anda aí, 30 anos. E fixemos esta copliña que é o pasodobre da illa, que nos fala dun can que nos canta, pero que ten unha sorpresa, que lle metemos que unhas estrofas dedicadas a Ponte nas Ondas. Imos alá, va. Si, somos un cole que ten moita afición á música tradicional, porque temos a Pablo, temos un grupo de gaiteiros, e como tocamos pandereta, pois é imposible que non nos guste a música tradicional. A ver, eu teño un compañeiro que tamén lle gusta así tocar, pero non é así habitual. Pero ora, desde o grupo de gaiteiro e tal, hoxe aínda pola mañán cheguei e tuvéronme que preguntar cal era a miña muñeira favorita. Pois teño moitos. Moi ben, para mí é como unha actividade para unir Galicia e Portugal, as radios, porque Ponte nas Ondas ten as radios, as radios son como unha ferramenta pedagóxica de Ponte nas Ondas. Comenzar a xornada de hoxe. Por favor, para quentar o ambiente, un forte aplauso para Ponte nas Ondas. Moito pecado hai
Realmente é un día moi satisfactorio, non? A parte tamén nos acoño o tempo é boísimo, o lugar é moi emblemático aquí en Santiago de Compostela, e bueno, ver toda a rapazada, realmente tantos institutos, escolas, tamén agora están chegando algúns de Portugal, entón tamén é moi satisfactorio poder ver eso, a pandereta como protagonista. No se alarma, no se asusta, el ave volverá. Por ese lado, por esa man, contento que fixeron será. No se alarma, no se asusta, el ave volverá. Por ese lado, por esa man, contento que fixeron será. No se alarma, no se asusta, el ave volverá. Por ese lado, por esa man, contento que fixeron será. No se alarma, no se asusta, el ave volverá. A miña tatara, voltaría contenta. Tatara, voltaría contenta. Voltaría contenta. Se me escucha cantar. A miña tatara, voltaría contenta. Tatara, voltaría contenta. Voltaría contenta. Se me escucha cantar. É a importancia da foliada explicada por os máis pequenos e para as máis pequenas. É a participación de coles chegados desde moi distintos puntos de Galicia, a colaboración tamén entre a cultura popular de Galicia e o norte de Portugal, que ao fin e ao cabo ven sendo dúas partes dun mesmo acervo cultural, dun mesmo acervo lingüístico. E iso celébrase dunha forma así, distendida, dunha forma moi didáctica. Esta foliada é impresionante, xuntar a 15 colexios de diferentes partes de Galiza e tamén de Portugal demostra todo isto da unión, da tradición oral que se mantivo a través das cantareiras e que ademais este ano aquí reivindicamos con Teresa dos Cucos, que ven a facer tamén unha actuación con toda a rapazada. Canto tempo levas participando nas foliadas? Desde que nacín soubo. A tempo abondo da cara? Claro. E as coplas que cantan, conocedas algunhas? Sí. Todas? Todas non, pero moitas delas sí. Porque quizá que algunhas delas foran miñas. Ai, son túas? Algunhas delas sí, porque andan polo mundo. Sabe Dios a onde chegan, a Alemania, a Suíza... Recibes moitas visitas para preguntarche polas cancións? Sí.
A festa pareceme espléndida porque, bueno, xa se ve que é unha festa como debe ser, que ademais de poñer en valor o noso presente e o noso futuro, non só o noso pasado, tamén nos vincula cos irmáns do outro lado do Miño, por tanto, esa tradición conxunta, ese pouso cultural que nos ven unindo desde hai tantos séculos, que se así de presente aquí, pareceme unha idea extraordinaria e, por lo tanto, felicita a Ponte nas Ondas, é un orgullo colaborar. Botai unha ribeiriña, botai unha ribeirana, botai unha ribeiriña, o teu amor xurdirana. Ai, Manuel, vente comigo a bailar no cuartel. Ai, o cuartel, ai, o salón, ai, Manoliño do meu corazón. Amoreso, lonxe, lonxe, o bailar. Nos, como Concello de Santiago, é un orgullo termos aos coles do norte de Portugal e de Galiza no noso concello. Santiago sempre foi un concello de acollida, entón para nós é unha satisfacción moi grande, además que veñan celebrar aquí o 30 aniversario de Ponte nas Ondas, que homenaxea neste 25 as cantareiras, que son as mulleres, os nosos antepasados, que segue vivo, é un folclore que segue vivo, a lingua galega, además irmanada con Portugal, que nos achega a millóns de falantes.
todo o noso patrimonio, toda a nosa cultura, o noso legado de cancioneiro, está relacionado. É dicir, as pezas que cantamos aquí ou cantan no sur de Galicia, tamén as cantan no norte de Portugal. Entón, pareceunos que temos que conseguir unir ese patrimonio que é común, ao final, somos un. En Ponte nas Ondas somos moito de facer actividades, de complicarnos a vida, entón, para non ser unha oportunidade de pôr en valor o repertorio común. Nós sempre buscamos esta línea común de Galiza e Portugal, entonces dixemos, vamos a facer unha foliada porque o espírito das letras galegas, entendemos que o espírito é pôr en valor a foliada e aproveitar todo ese repertorio común que hai, tanto de letras como de músicas das dúas beiras. Moi ben, moi ben. Puxemos moita énfasis en que todos participaran e non fora un palco onde actúa xente e un público escoitando, sino que
que o público tamén tivera que participar no evento, cantar, bailar, realmente celebrar unha xornada festiva. E aquí o Fran e máis eu xa non pensamos, decidimos, venga, pois va, o noso cole tamén participa nesta actividade. Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda. En media de seda, la, la, la. Ven bailar Carmiña, miña namorada. Eu pasei en viuda todo foi no mes de maio. Que fortuna foi a miña, ter dúas festas no ano. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda. En media de seda, la, la, la. Ven bailar Carmiña, miña namorada. Eu aquí nunca cantelle, eu aquí nunca bailelle, por ser a primeira vez, non sei como sairelle. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda. En media de seda, la, la, la. Ven bailar Carmiña, miña namorada. É sorprendente porque aínda que eles saben que vai haber moitas persoas, en ningún momento se puxeron nerviosos e están aínda máis motivados, se cabe. Realmente creo que non é nin por méritos de Fran nin meus, o mérito é deles, que lles sai aí de dentro, teñen esa sangue de artistas. No tempo das desfolhadas, lá na aldeia era um regalo. Quero Valentim, olaró, olaró, quero Valentim, olaró, meu bem. Era o tempo em que eu chegava a casa a cantar do galo. Quero Valentim, olaró, olaró, quero Valentim, olaró, meu bem.
a festa en si mesma é unha festa extraordinaria, era de esperar que tivese esta acollida, pero ademais eu creo que este ano, aínda máis que outros, hai unha sociedade sensibilizada alrededor desta espléndida tradición musical de poesía popular que nós temos e que, por lo tanto, aínda era de esperar que aínda se sumase con máis entusiasmo, pero esperemos que tal e con este vizo que habemos neste momento continúe durante moitos anos. Pasei pola túa porta, mirei para dentro e vine un letreiro que dicía eu para ti non nacine, anda, que xa non te quero porque xa non vales nada e anda, que xa non te quero porque non me dá gana e anda. Eu como sabía ler saquei un e puxen outro e para mí non naceches eu para ti tampouco e anda, que eu xa non te quero porque xa non vales nada e anda, que xa non te quero porque non me dá gana e anda. Vaite vino, non mires máis para min, coa axuda dos teus enredos o meu sentido perdín e anda, que eu xa non te quero porque xa non vales nada e anda, que xa non te quero porque non me dá gana e anda. Eles xuntos compartiron un día de festa, un día de cantar, de comer xuntos, de bailar, de coñecerse, que tamén é moi importante.
yeah, yeah, yeah. Murgui, non me chames que eu estou ocupada rematando unhas frases. Xa decidí publicar os cantares, un grande atrevemento pola miña parte. Ando de parranda a tola, baixei cun pano novo toda florear, e bailo de lao a lao e outro lao. O xevo de romaría, non hai casiña nin la. Ando de parranda a tola, que Dios me libre de botarme a chorar, e bailo de lao a lao e outro lao. O xevo de romaría, non hai casiña nin lara, nin lara. Miña santiña, miña santaza, miña cariña de calabaza, miña santiña, mal me quixere, que me aconsella, que tal fixere. Mas de señora, mas fidalgueiras, teñen todiñas as costureiras, boca de reina, corpo de dama, comprei a seda, foxenda lama. Mira que fácil yo podo escribir ABC, 1, 2, 3. Mira que fácil yo podo escribir, que estas palabriñas son ouro para ti. Mira que fácil yo podo escribir ABC, chúpame aquí. Mira que fácil yo puedo escribir, que estas palabriñas se ando de parranda a tola, baixei cun pano novo toda florea, e bailo de lao a lao e outro lao. O xevo de romaría, non hai casiña nin lar, e ando de parranda a tola, que Dios me libre de botarme a chorar, e bailo de lao a lao e outro lao. O xevo de romaría, non hai casiña nin lar, e ando de parranda a tola, baixei cun pano novo toda florear, e bailo de lao a lao e outro lao. O xevo de romaría, non hai casiña nin lar, e ando de parranda a tola, que Dios me libre de botarme a chorar, e bailo de lao a lao e outro lao. O xevo